sobre a historia da Ponte de Ramallosa consiste en que hai que ir antes das 12 da noite. A muller ten que estar no medio da ponte, e despois teñen que haber dúas personas nos extremos para que non pase ningún animal e ninguna persona. E a partir das 12 da noite, a primeira persona que se acerque lle teñen que dicir, explicarlle que se quere facer un ritual de botarlle agua polo vientre da muller para que non perda o seu fillo. Entonces, se o home está de acordo, home ou muller, desde o centro da ponte hai un caldeiro cunha corda, collen a agua e a verten por encima do vientre e lle dicen unha oración que cando se bautiza. Despois quedan de acordo para que cando se bautice, cando nazca, se bautice, pois ten que ir ela ou el de padriño. Nada máis. Así é a historia que me contaron a mí.